Altia e Amicos uniron forzas coa asinatura dun convenio para impulsar o emprego verde e inclusivo, a colaboración que busca fomentar a formación e a inserción laboral de persoas con discapacidade intelectual céntrase en actividades de conservación e restauración medioambiental. Un equipo de 15 voluntarios de Altia desprazouse ata o Centro de Atención Integral de Amicos, en Boiro, para asinar un convenio de colaboración que tamén inclúe a restauración de fondos mariños no Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. A acción de hoxe consistiu no soltado de case 200 soportes de laminaria co obxectivo de recuperar medio hectárea de bosque mariño. É moi importante para nós contar con corporacións como Altia, con grandes que están formadas por grandes persoas que ademais teñen alma e espírito e que ademais comparten con nós os valores de coidar dos máis sensibles e poñer o noso granciño de area en botar unha man no coidado do planeta. Para nós é moi importante contar con vos porque nós solos non vamos a ser capaces. Nós podemos facer moitas cousas, pero o gran traballo de aquí é unirvos. Unir a moita xente, facer moitos socios, unir a moitas corporacións e poder chegar a máis persoas e, sobre todo, axudar un pouquiño máis no noso traballo a ter un planeta, deixar un planeta moito mellor para as xeracións do futuro. Durante a asinatura de colaboración, a directora de Sostibilidade e IESC de Altia, Josefina Fernández, agradeceu a Amicos a posta en valor deste tipo de iniciativas, así como a súa importancia. Agradecidos somos nós, como Altia, para que nos deixedes, compartir convosco esta andadura que estades, este traballo que estades facendo. Nós, unha tecnolóxica que somos, tratamos de ser unha tecnolóxica con un propósito e unir de alguna forma a tecnoloxía con compromiso social, integrando as persoas que para nós é o máis importante, o que nos axuda a prestar o noso servicio. É un placer compartir os vosos proxectos, aportar a nosa colaboración tanto das nosas persoas como da nosa tecnoloxía para axudar a ter impacto social, medioambiental, un pouco conocer os vosos proxectos e tratar de darlle un maior impacto social. Amicos e Altia consolidan así o seu compromiso coa inclusión social e a sostibilidade mariña en Galicia. Xuntos buscan avanzar cara a un futuro máis xusto, sostible e respetuoso co medio ambiente. Unha alianza que pon en valor o talento, a innovación e a responsabilidade social. Unha nova etapa para a conservación do entorno e para a inclusión de todas as persoas.